Hola, son Pablo García Rodríguez, de cuarto B, e vouvos ensinar a facer uns dos retos do Lego Mindstorms. Para iso, teremos que descargar a aplicación no noso ordenador, e unha vez dentro dela, poderemos empezar a facer o noso robot. Como primeiro paso, teremos que poñer o noso nome neste cuadriño de texto. Unha vez que temos o noso nome escrito, damos a Go. Cando estemos nesta pantalliña, poderemos empezar a construir as funcións do robot. A miña primeira función é a de escoitar, para que o meu robot poida facer o resto das funcións que irei engadindo a continuación. Neste recuadriño, póñolle a 20 para que o robot, ao escoitar un son de máis de 20 decibelios, se poida comezar a mover, xa que é a función que lle vou por agora. Esta é a función para que activa as rodas. Comprobaremos no noso robot que as rodas están conectadas aos portos B e C. Se están, iremos aquí e colocaremoslle ilimitado, para que o robot poida andar sen parar. Cando chegamos a este paso, teremos que colocar un loop, ou o que é un bucle, que fará que a acción, que todas as accións que metamos aquí dentro se repitan continuamente. O que eu quero facer é que o meu robot comprobe, sen parar, os sensores de luz e de choque, para que se detecta un cambio de luz no seu camiño, se deteña, e ao mesmo tempo tamén se detecta un choque, tamén que se pare. Para iso, teremos que ir á bandeixa de completo e coller unha variable lóxica. E colocaremola aquí, unindo isto con isto, que tamén o teremos que cambiar indo a este recuncho para lógico. Unha vez que o temos así, unimos estes cables e pasamos ao seguinte paso, que é colocar os sensores. Como eu quero que o meu robot comprobe o sensor de choque, que é este de aquí, e ademais o de luz, que é este de aquí, colócoos un a un. Unha vez colocados, teremos que buscar aquí o lógico e conectalo, por exemplo, este ao B e este ao A. Unha vez que temos isto, pasaremos xa ao último paso, que é o de que o meu robot se deteña. É moi simple, só teremos que volver a comprobar se temos o robot en B e C, e detelo. O resultado será o seguinte. Hola.